O heavy metal tamén ten a súa historia co galego. A finales dos 80 xa había algúns grupos deste xénero galegos. Desgrazadamente, a maioría cantaban en castelán ou inglés. A primeira banda en romper esta regra foi o grupo de rock e metal Epsilon. Sen embargo, non foi ata a segunda metade dos 90 cando se comenzaron a publicar os primeiros álbumes íntegramente en galego. Algunhas bandas que se poden destacar deste estilo son Túzaros, Escornabois, Astaroth e Cénzar. Ademais, en Lugo, concretamente en Viveiro, celébrase anualmente o Resurrection Fest, que dende o seu debut en 2006 converteuse nun dos festivais de heavy metal e doutros xéneros como o punk ou o hardcore máis importantes de España.